Correlingua volverá a encher Galiza de reclamación festivo do uso do galego en todos os ámbitos, máis especialmente entre o alumnado. O popular evento desenvolverase en 11 localidades no vindeiro mes de maio e en cada unha delas participarán alumnos e alumnas dos centros da súa contorna. Concertos, festas, regueifas, obradoiros, concursos son o centro dunha actividade que este ano acada a súa 24ª edición. Todas as actividades que converterán o vindeiro maio nunha festa das escolas foron presentadas no Concello de Santiago esta sexta-feira, facendo especial fincapé na importancia de traballar coa xente nova para garantir o futuro da lingua desde a festa e a celebración. Na presentación participaron representantes das entidades organizadoras, Goretti San Martín, alcaldesa de Santiago, Anxo Terán, presidente da Asociación Correlingua, Celia Armas, secretaria da Mesa pola Normalización Lingüística, Xerardo Rodríguez Roca, da Asociación Sociopedagóxica Galega, e Suso Bermello, secretario nacional da CIGA Ensino. Entre as entidades colaboradoras figuran as Deputacións da Coruña, Lugo, Ourense e Pontevedra e os concellos das 7 principais cidades galegas. Goretti San Martín, alcaldesa de Santiago, explicou na presentación de Correlingua a importancia de eventos que chamen pola xuventude e pola rapazada para reivindicar o uso do galego e que o fagan de maneira festiva, sen preconceitos e desfrutando de todo o que nos ten que ofrecer o noso idioma e a nosa cultura. Celia Armas, vicepresidenta da Mesa pola Normalización, explicou as dimensións do Correlingua para este ano, apuntou as datas de celebración das festas que decorrerán no mes de maio, engadindo que todas as iniciativas que promovo o Correlingua nos centros supoñen na práctica que o Correlingua estea en marcha todo o ano escolar. Tamén salientou o feito de que o Correlingua cumpre 24 anos, o que a convirte nunha das principais referencias na defensa da lingua. E o presidente da Asociación Correlingua, Anxo Terán, sinalou a importancia de todas as actividades que o evento realiza nos centros, os obradoiros, os concursos, os encontros con autoras, actividades que mobilizan aos centros e que tamén mobilizan sectores da cultura do país como o musical. Isto é o que escribía nos Diario o 15 de marzo do 2024 baixo o título Correlingua leva a festa do galego a 11 localidades, consulta aquí o programa completo. Ola, moi boas, como estades? Eu son Germán Estevez, o Germano a Portuguesa, e estades nun novo episodio do Galiportur deste vosso espazo galaico-portugués unindo Galiza e Portugal voz a voz. Hoxe, como non podía ser de outra maneira, falamos da lingua en clave de festa, falamos do Correlingua e facémolo cos seus protagonistas. E temos xa un dos principais actores e activos da cuestión do Correlingua que xa nos atende en directo. Temos a Xosé Anxo Terán Comesaña, presidente da Asociación Correlingua, en directo. Moi boas dende Vigo. Moi boas, que tal, como andades? Todo ben, un placer saudarte. Anxo, estás pola cidade olívica. Quen é Anxo Terán? Como é antes de nada, o teu activismo lingüístico? Como te embeleñaches nisto do Correlingua? Contanos un pouco. Bueno, eu son dunha parroquia de Vigo, de Coruxo, e realmente eu empecé de pequeno. Os meus pais foron sempre galegofalantes, pero a min criáronme en castelán, pero bueno, aos 13-14 anos deu meu chip, empecé xa a cambiar e xa foi algo persoal de defensa do idioma desde esa idade. Aos 17, digamos, que dei xa o paso definitivo en convertirme en monolingüe. Despois, Anxo Terán, pois, acabou a carreira de filoloxía galego-portuguesa. Tiven diferentes traballos, traballei bastante en tempo libre, fun taberneiro e acabei tendo a fortuna de ser mestre de lingua e literatura galega, e nestes momentos estou
liberado na Cigansino e son o portavoz e o responsable de normalización e de lingua no sindicato. Ese a grandes rasgos a miña experiencia vital coa lingua. E como chega o Correlingua a Anxo ou como chega Anxo ao Correlingua? Pois eu creo que en definitiva son dous camiños que se tiñan que xuntar, porque a min desde que empecé no ensino alá polo 2008, cando aprobei as oposicións, xa que, por certo, o primeiro destino meu foi no IES de Allariz. Tiven esa sorte de traballar aí un ano co alumnado e con moi bons compañeros e compañeiras. Xa nos fomos xuntando e ao final collín eu esa responsabilidade no 2018. Moi ben. Entón son xa 6, este o 6º ano, xa como presidente de Correlingua. Como presidente do Correlingua. Contanos un pouquiño, algo xa escoitaron os nosos ouvintes na intro, pero evidentemente contanolo ti de primeira man, que é o Correlingua, en que consiste, cal a súa importancia? Claro, o Correlingua, como ben dixestes na introducción, é a súa 24ª edición. Ten que ver moito na dinamización e rehabilitación do idioma, porque temos que facer un papel que neste momento, e despois se queres afondamos un pouco máis, as institucións públicas na súa maioría non están facendo. Temos relación, que é importante saberlo tamén como asociación, e camiños paralelos con varias carreiras por idioma que se desenvolven ao longo de toda Europa, como pode ser a Corrica Vasca, o Correr Lengua en Cataluña, o Alregadez na Bretaña, o Riz en Irlanda e tamén no Val de Arán, reivindicando a lingua do Val de Arán. Entón, non parecéndonos en todo con estas carreiras, si temos no fondo a mesma idiosincrasia, é dicir, defender o idioma. E defender o idioma poñendo neste caso o punto de vista no noso alumnado dos centros públicos e privados da educación primaria e secundaria. O que facemos, como tamén comentastes, é facer un traballo durante todo o ano, é dicir, a carreira, a visibilización que se fai nas rúas do noso país en maio, é un traballo que vende todo o ano con diferentes concursos e actividades que podemos, se queredes falar un pouquiño, e destacar sobre todo unha da que estamos moi orgullosas, que é o Regueifando. O Regueifando naceu hai 5 ou 6 anos e veu dado pola situación da pandemia. Cando estivemos illadas nas nosas casas, pois necesitábamos revitalizar o Correlingua. De feito, fixemos o Correlingua pero en espazos pechados, en público, e unha maneira de dar contacto entre o alumnado dos diferentes centros foi o Regueifando. Facíamos unha presentación cun pequeno vídeo tutorial co coñecido Caruncho e a partir de aí os centros falaban entre sí con regueifas e todo iso o que fixemos foi despois publicitalo. E a verdade é que tuvemos bastante éxito. De feito, a día de hoxe sigue funcionando e moi ben o Regueifando. Temos tamén o Desata a Lingua. A Desata a Lingua ven sendo o que hai anos lle chamábamos a composición do manifesto. O manifesto é algo que fai o alumnado durante o curso e se lee en todas e cada unha das carreiras do Correlingua. E tamén temos, como novidade desde hai 2 anos, o Crealingua, que é un dos espazos de concurso de libre creación artística
onde os centros poden enviarnos os seus vídeos, as súas bandas deseñadas, os seus programas de radio e os seus traballos en TikTok. Todas estas actividades teñen como agasallo o de facer despois clases magistrales nos centros gañadores a cargo dun profesional do tema. É dicir, si imagínate que hoy es de Allariz ou o CEIP de Allariz se presenta e gañan o concurso de Crea Lingua, pois nós lle podemos mandar a alguén un artista de banda deseñada para que lles dea unha clase magistral. O sea, estamos falando dunha serie de actividades moi interesantes que desde os centros a cuestión é un pouco supoño desde os equipos de normalización lingüística tamén a cuestión é chamarvos, non? E intentar, bueno, contactar co Correlingua e participar os centros que queiran. Como valoras a participación ano tras ano, Anxo? Bueno, a participación é boa, pero necesitamos máis implicación ás veces dos centros, sabes? O problema que estamos tendo non só co Correlingua, senón con moitas actividades, é que a excesiva burocracia e o traballo fora a máis do que o traballo do profesorado lles impide moitas veces participar nas actividades porque están todavía facendo casi traballo administrativo, pero podemos valorar a participación como bastante positiva e, sobre todo, o Correlingua sempre é moi ben acollido nos centros educativos. De 0 a 10, vámonos poñer tremendos, Anxo, como valoras a importancia histórica do Correlingua en canto a potencial e apoio da lingua destes últimos anos? Crees que é unha das principais actividades xa consolidadas alrededor da lingua? Sí, consolidada desde logo, e desgraciadamente non se me ocorren moitas máis actividades que potencien o idioma, Quero decir, este traballo que estamos facendo nós, do cal nos sentimos moi orgullosas, é un traballo que realmente terían que facer tamén as institucións potenciando o idioma. Non o fan xa desde hai moitos anos coa última lei co último decreto sobre o idioma, no que nos impiden dar clases de ciencias no noso idioma, ou no que coartan moitísimo dos traballos das equipas de normalización cada día con menos recursos. Entón, o que sí valoramos é que é un traballo necesario e que ademais precisa, sobre todo, este traballo precisase para fortalecer e dar un pulo de idioma nas novas xeracións. E, se me permites, tamén quería falar, porque non é exactamente unha actividade que vai dirixida ao alumnado, pero sí é unha actividade que, co que me comentabas ti, ten moito que ver co traballo das institucións, que é o que estamos facendo no Cantalingua. O Cantalingua é un recurso que habilitamos a todas aquelas bandas novas e non tan novas de Galiza para que se poidan presentar un concurso de música. Por exemplo, este ano tivemos 29 participantes e o premio é darlle as actuacións das diferentes festas que se desenvolven en todo o país. Digo vos isto porque antes, os que xa peiteamos canas ou temos algunha idade, ese labor estaba sendo feito de maneira magistral desde o meu punto de vista polo Xabarín Club, algo que o goberno galego se dedicou de ir destruindo pouco a pouco, e todas aquelas bandas que nos anos 80 cantaban en galego tiñan a súa oportunidade neste programa do Xabarín, e agora teñen moi poucas oportunidades de darse a coñecer e o Cantalingua é unha delas. Sí, falábamos da iniciativa Xabarín co día que fixemos un programa tamén co
Con Marcos Maceira, o presidente da Mesa por a Normalización Lingüística, falábamos justamente disto, da cuestión musical e da importancia tamén de fomentar a lingua entre a xente nova a través da música. Véxote moi crítico coas institucións, vámolo traducir un pouco, se che parece, se a Correlingua fose no País Vasco en Cataluña, a carreira, os implicados, os actores multiplicaríanse por 10, os apoios serían outros? Seguro, sen dúbida ninguna. De feito, podeche dicir que, por exemplo, na Corrica Vasca, os centros de ensino pagan por participar, por exemplo. O sea, por eso te decía que cada carreira tiña as súas particularidades, pero indubidablemente o que necesitamos é o apoio das diferentes institucións, claro, porque senón é moi complicado desenvolver todo este proceso do Correlingua. Date de conta que nos movemos sobre o ano pasado 18.000 nenos e nenas, rapaces e rapazas en todo o país, e despois o que iso conleva de organización, festas, artistas, obradoiros, etcétera, etcétera. Entón, a implicación das institucións debería de ser maior, evidentemente. Temos a fortuna de que este ano recuperamos a colaboración coa Deputación de Ourense tamén, que para nós é importante, e sobre todo que o que non podemos deixar de man facer este labor, porque é total e absolutamente necesario. Date de conta de que unha dos traballos que facemos e axudados polos centros é a busca de lemas cada ano, ou deste ano, como sabedes, desde aquí até a Colá galego xa, pero dadevos de conta que, por exemplo, no 2019 o lema era o galego e a fórmula. E non é baladí este lema porque estábamos reivindicando tamén, a partir do lúdico, que o noso idioma pudera ser tamén idioma das ciencias, tanto das matemáticas, como da física, como da tecnoloxía. Fálanos justamente do lema deste ano, interesante o que nos dis, Anxo, dende aquí até a Colá galego xa. Quen escolle o lema, un pouco como se vota, como se decide este lema? O lema faise entre todas as asociacións participantes no Correlingua, tamén se manda aos centros e despois hai unha votación e a partir desa votación cando sae o lema. É así de sinxelo, non ten... Entón, o que intentamos é que que participe o maior número de xente e que sexa un lema chamativo. Non sei se tiveste esa oportunidade, se non lo podemos enviar de ver o cartaz, porque tamén está moi chulo. Sí. E entre cartaz e lema vamos sacando, dándolle visibilidade tamén ao Correlingua para que os centros, que estamos ata o 25 de abril en fase de anotarse aínda o que son as diferentes carreiras, que en Ourense, por certo, vai ser o día 15, e desde aquí convido aos centros de Allariz, nomeadamente, a participar. 15 de maio. Teñen hasta o 25... Sí, 15 de maio, teñen hasta o 25 de abril para anotarse. E xustamente dúas preguntiñas aí a relación do que comentas. Eu son dun centro, pois o que dis, de Allariz, de Celanova, de Carballiño. A miña referencia, evidentemente, dentro deses 18.000 participantes que comentas, é recorrer a cidade máis próxima, non? Vexo que hai un pouco por cidades e tamén vilas de toda a xeografía galega. No caso de Ourense, só a capital, co cal calquera colexio ou instituto da provincia vai á celebración de Ourense, non? Sí. E despois, con respecto ao eslogan, que quere de significar con dende aquí até a Colá galego xa? Ese xa marca moito a inmediatez da necesidade de incentivar un pouco a lingua, supoño. Sí, tío, dixeches. É perentorio.
é perentorio. Falamos do cambio climático como algo de que conseguiron un grupo de aboas suizas onte que está moi de moda hoxe, de actualidade, falar do cambio climático, pero a situación do idioma é a que é. É perentoria, é dicir, se non asentamos o idioma nas capas máis novas da poboación, non temos futuro. E se o idioma non ten futuro, o país non ten futuro. Entón, por iso, o que ti comentabas, é perentorio, galego xa, porque ten que ser xa, non hai volta de folla. O lema do ano pasado era moi simpático tamén, Anxo, era na casa ou na escola bota a lingua fora, non? Sí, os lemas procuran iso, chamar a atención e animar sobre todo a xente máis nova a participar do idioma. Entón, o que procuramos é, como xa vos dixemos antes, facer algo durante todo o ano e que ese algo se revirta sobre todo nas carreiras e que a xente, que a mocidade goce nesas carreiras e o pase ben e teña unha oportunidade de falar en galego entre eles e entre centros, evidentemente entre persoas que non se coñecen de nada, porque ese é o que ten o Correlingua, que aí participan moitísimos centros e nese día teñen un contacto entre eles. Os obxectivos que marcades na vosa web, na páxina de Correlingua, falades de asociar a reflexión colectiva, falades de sensibilizar a sociedade a través da poboación moza e de contribuir a manter vivo o maior patrimonio galego como é a lingua. A cuestión da poboación moza evidentemente é vital. Como crees, Anxo, que ve a xente nova este tipo de celebración? Evidentemente non é o mesmo un rapaz de 6 anos que un mozo de 18. Como crees que está vendo este tipo de iniciativas os que participan? Son conscientes? Hai de todo? Como ves? Sí, eu creo que realmente, sabes, hai de todo. Tampouco nos vamos a enganar, hai de todo. Pero que sí é que cando veñen as carreiras ou cando ti fas un obradoiro, a implicación é moi boa, E por iso a necesidade de darlle unha volta a todo isto, cando falamos do ensino e das materias científicas, e falar sempre que o que procuramos desde o Correlingua dunha maneira positiva do idioma, é dicir, dalles a entender, por unha parte, que o idioma vale para calquera cousa, que pode ser perfectamente persoa na Galiza falando galego e que, ademais, o idioma che proporciona moitísimas actividades e que hai xente para todo en galego. En canto á comunidade educativa, tamén, evidentemente, os pais, as familias, algo comentabas xa antes da posibilidade de que máis centros deberan e puideran participar. Como crees que ven no voso pálpito diario cos centros, como ve a comunidade educativa o Correlingua e como ven tamén as familias este tipo de iniciativas, Anxo? Pois dunha maneira moi positiva, sabes? Realmente hai a mellor centros que non poden participar por necesidades económicas, é dicir, porque a súa comarca está un pouco lonxe de onde se fai o Correlingua e non teñen capacidade para ter autobuses, porque realmente cada día están máis coartados económicamente, pero as persoas e en xeral a comunidade mira moi positivamente o traballo que facemos. De feito, iso reflíctese nas carreiras, a xente aplaude, toca a bubina cando pasamos, quer decir, hai un ambiente bo e a mocidade en xeral eu creo que cambiou o chip. Si ben temos problemas porque se está perdendo falantes, a maioría da mocidade a día de hoxe eu creo que ten unha visión positiva do idioma. Sí. Falábamolo outro día noutra das nosas entrevistas tamén, como
curiosamente, cando falamos de linguas minoritarias, non só que a cuestión do galego, a xente nova, ao contrario de que moitos poidan pensar, ten unha valoración moi positiva ou bastante positiva da lingua. Outra cousa é o uso, está claro. Como valoras tamén as colaboracións, Anxo, a Mesa, o Concello de Santiago, bueno, evidentemente desde CIGA, desde a Asociación Pedagóxica Galega, as 7 cidades e as 4 deputacións, que comentabas tamén da recuperación da de Ourense? Sí, as 4 deputacións. Tamén temos que sinalar que a Deputación de Pontevedra cambiou a cor política e, bueno, agora temos a metade da subvención, que para nós foi un pouco moi grande. De feito, tuvimos que suprimir un correlingua. Pero quero decir, para nós é fundamental a chega económica que fan os concellos e as deputacións, pero sobre todo o apoio que sentimos da sociedade en xeral e nomeadamente dos centros educativos, porque realmente nós sen eles non seríamos nada. É certo que a asociación se nutre do traballo nomeadamente da Mesa, de SPG e da CIGA Ensino, pero sin o traballo do profesorado e sen a súa implicación o Correlingua non tería razón de ser nin podería sobrevivir, como levamos vivindo 24 anos, e eu creo que cada día con un pouquiño máis de saúde, o que necesitamos realmente máis apoio das institucións, iso sí. Que lle dicimos a aquela xente, por chamarlle de alguma maneira, que pensa que outra historieta máis subvencionada para que 4 chupen do bote? Que lle dicimos a esa xente, Anxo? Pouca cousa realmente lle temos que decir. Eu creo que o máis bonito que lle podemos decir é que o galego é lindo, que poden pensar iso, pero que vayan a calquera sitio e escoiten a rapazada. Non hai máis que decirles. E vos o sabedes ben, porque eu traballei en Allariz, vou bastante a Allariz, e desde logo entre a mocidade o galego non é o idioma maioritario. Entón, se temos que recuperar algo é o noso idioma. E eso teñen que facer primeiro as institucións que velan polo país. E as institucións que velan polo país son a Consellería, a Xunta de Galiza e as deputacións e os concellos. Eso está máis que claro. E nos achegar a nosa man para que iso se leve a cabo, pero evidentemente é un traballo de todas. E quen ten que levar a voz cantante son as institucións do país, que desgraciadamente co goberno que temos na Xunta non o fai. Nin na Consellería, nin ali onde goberna. Que lle fai falta a lingua para outros 1000 anos, Anxo? É unha cuestión simplemente da Xunta de turno ou hai aí un compendio de circunstancias que vai máis alá? Que necesita o futuro da lingua? Eu creo que é unha cuestión de todo. Primeiro, apostar desde as institucións polo idioma e despois, ainda que me quede un pouco flower power, moito amor. É que eu teño clarísimo, o idioma é cariño, é sentilo todos os días e darlle o valor que ten, estar orgullosos da nosa lingua e lévanos a potenciala. Eu creo que iso é o fundamental, ter cariño polo idioma, facer as cousas con cariño e demostrarlle a quen queira, aos que nos chaman chupatintas ou os que teñan un respeto por isto, que perder un idioma é o peor que lle pode pasar ao país, e non o digo eu, que son un ninguén, xa o dixo Castelao. Se perdemos o idioma, perdemos todo. Entón, sobre todo, moito cariño, pensar individual e colectivamente no que nos xogamos e que cada persoa que poida escoitar esta entrevista e que non sexa galego falante, o mellor que fa unha reflexión e se conseguimos que 2 ou 3 lles dé o chip e empecen a falar o noso idioma, pois sería xa unha victoria. O futuro son casos como o teu, Anxo? Son os neofalantes?
o futuro somos todas, quero dicir, son os neofalantes, son os que falan galego e defenden o idioma, o futuro somos todas, que hai casos para todo, que sabes, entón, os neofalantes evidentemente son unha chega moi importante para o idioma, e eu creo que cada día vai habendo máis, pero tamén a xente que defende desde pequena o idioma, porque tamén temos que ter en conta que persoas que van desde a casa falando galego chegan a escola en moitísimos sitios e xa se convirten en castelán falantes, entón iso tamén hai que cuidalo, porque estamos perdendo aí unha esencia que non se debería perder, porque non ten ningún sentido que as institucións, por así decirlo, retarden ou impidan a evolución desas persoas. Vou xa acabando, Anxo, que sei que tes o tempo limitado. Tes algunha experiencia destes 24 anos? Ou, bueno, evidentemente levas 6, pero na túa relación co Correlingua quedaste con algunha edición, algún detalle que te emocionara especialmente? Un detalle, sí, mira, eu creo que hai un que seguramente che vai dar así un pouco a risa, pero é o que máis unha das cousas das que máis orgullo sentimos é que un profesorado que foi alumnado do Correlingua a día de hoxe son profes e nos comentan, sabes? Que eu participei nas primeiras edicións do Correlingua. Eso dache unha idea da consolidación xa do noso traballo e de que, bueno, que algo estamos facendo ben. Teño unha cuestión aí tamén que me ven á cabeza, non sei se a vas ver como moi friki, mas sabes que este é un programa que intenta un pouco enfocar os dous lados do miño, Galicia e Portugal, voz a voz. Evidentemente Portugal non ten estas circunstancias porque ten unha lingua de Estado, mas non credes que sería bo probar algún día, bueno, os da Mesa pola Normalización Marcos Maceira dicíame bastante temos con oso, pero probar algunha vez tamén nalgunha vila, nalgunha cidade do norte de Portugal, probar aí cun Correlingua comunitario transfronteirizo, e tamén a cuestión de Ponferrada co Bierzo, como vedes? Bastante temos con oso, pero sí, realmente é complicado, porque xa é complicado como, sabes, como esencia e como idea nunca se pode desbotar, pero é complicado facelo. De feito, o que che comentaba antes, sí, que aí sí que sería unha posibilidade que non desbotamos no futuro, pero hasta este ano tiñamos un Correlingua no Baixo Miño, que moitas veces coincidía con Salvaterra, con Tui, entón sí que podería ser máis posible, pero bueno, é complicado. Non cho vou negar porque non como che dixo bastante ben o meu compañeiro Marcos, xa bastante temos con ir tirando así. Bueno, aí vos deixo a idea por si algún ano tamén intentades a afrenta, a osadía. Digamos, como fago entón eu instituto, eu que sei, o profesor ou responsable do equipo de normalización de Viana, como fago para inscribir o meu colexio, o meu insti? Facilísimo. Vas a Google ou mellor a Moxila, pons Correlingua, aparece a páxina e xa está ali todo indicado para inscribirte. Se non hai uns teléfonos os que nos podes chamar. É facilísimo. Non ten moi ben. Non ten ningún mal. Pois recordade que tendes até o 25 de abril para anotarvos. Sí, bueno, se alguén se retrasa que nos chame tamén, Todo o mundo fai. Claro, todo o mundo fai falla. Recordemos tamén contigo, Anxo, a xenda deste ano. No 3 de maio comezades na Coruña, o día 6 Narón, 7 Bueu, 8 Lugo, 15 Ourense, 20 Compostela, 21 a Estrada, 23 Vigo, 24 Monforte, 27 Pontevedra, e acabades en Burela na Mariño 29.
Sí, señor, perfectamente explicado. Son 11 citas na que esperades xuntar miles de rapaces, non? Sí, eu creo que como o ano pasado foi o primeiro que saímos ás rúas despois da pandemia, eu espero que superar a cifra de 18.000, sí. Sí, que xa é unha boa cifra de todas formas, pero sí, esperamos superar. E detrás eses concertos que comentas, esas festas, esas regueifas, obradoiros, o Crea Lingua, Sí. o Desata Lingua, o Canta Lingua, unha chea de actividades. Sí, cada ano pensamos en eso, en cambiar así algún formato ou así, pero sempre ter así alguna novidade. Xa te digo que as máis recentes foron o Regueifando e o Crea Lingua e estamos a disposición de quen queira darnos unha idea, como fixeches ti con poñernos da man co Bierzo ou con Portugal, será estudada, pero evidentemente ten a súa o seu intríngulis, claro, porque xa é un desenvolvemento bastante forte o que levamos no Correlingua durante todo o ano. Faime caso que a xente de Valdeorras agradecería, cho, poder ter un Correlingua en Ponferrada. Como ves a última? O no barco convidamos os de Ponferrada tamén. Tamén é outra opción, sí. Como ves a última, Anxo? Como ves o Correlingua por exemplo, Axenda 2030? Como ves o Correlingua en 5 ou 6 anos? E como te ves a ti? Veste con forzas de continuar? Eu son un soldado para que me manden, pero sí, é fundamental manter o Correlingua. No 2031, que saibas que espero xubilarme, pero ata daquela, sí, evidentemente o Correlingua, polas boas ou polas malas, ten que seguir facendo o seu labor, que a día de hoxe, como comentábamos antes, é fundamental, fundamental para non só para a defensa do idioma, sino para o que te decía antes, para darlle esa visión tamén lúdica que é moi necesaria e que demostra que en galego evidentemente podes facer de todo e tamén o podes pasar moi ben. Pois non sei se nos deixamos... E demostrarlle a mocidade que hai xente, que se me ocurre, como Cuarta Xusta, que foron dos gañadores, ou a Gramola Gominola, que son como eles e fan música en galego e o pasan ben e é posible. Agora no peche vamos poñer algúns dos temas así cortiños que comentas, da Gramola ou de Cuarta Xusta, para enfocar un pouquiño tamén a festa que se promove no Correlingua tan necesaria. Non sei se nos deixarmos algo no tinteiro, Anxo Terán, se non, pois un placer terte aquí no Galiportus. Penso que non, nada, eso, comentarvos, en primeiro lugar, desde a organización do Correlingua, darvos as grazas por a atención, e só decirlle ás vosas ouvintes que nada, que tiren para diante, defendan o idioma e que o galego é bonito, e por eso hai que, desde un punto de vista persoal e colectivo, defendelo. Vaya ser bonito. Imagínate que eu son finalmente obreiro ou traballador, eu que sei, do agro, ou unha persoa que estou de paso, podo participar nalgún tipo de actividade ou simplemente pasarme e ver como se leva a cabo? Sí, realmente isto enfocámoslo, sabes, nos centros educativos, pero evidentemente se queres facer a túa chega, podes te poñer en contacto con nós e eso, pasarte polos concertos sin ningún tipo de dúbidas, podes estar e ver o que a carreira nas diferentes localidades, eso por suposto. Carreiras e concertos son coincidentes no día, non, Anxo? Sí, o que facemos é damos a saída, hai xa unha ruta determinada, a carreira, que é realmente un paseo, está inzada de pancartas e de cancións, e chegamos ao lugar, hai unha lectura do manifesto
e remata co concerto dun dos grupos gañadores, É así, o día da festa, vamos. É unha cuchipanda, non hai por aí un pouco de empanada, non hai por aí, non pon a Diputación unha empanadiña? non pon a Diputación unha empanada. En Vigo o que facemos, sabes, iso só fai realmente cada comarca. En Vigo o que facemos últimamente non hai bastantes anos, xa colabora con Noseroski, entón temos unha peza de froita para a rapazada. Moi ben. Pois Anxo Terán, presidente da Asociación Correlingua, un placer falar contigo, moita forza e moitos anos de vida ao Correlingua e ao galego. Moi ben, moitísimas grazas, Un saúdo. Unha aperta grande. Chao, chao, Anxo. Chao, hasta logo. Pois minutos de boa radio con Anxo Terán Comesaña, o presidente da Asociación Correlingua, falando sobre o Correlingua deste ano, 2024, e sobre todas as actividades que se van realizar. Vamos ir acabando. Recordade que estamos, como sempre, en galiportuspodcast@gmail.com para o que queirades. Tamén nas redes Facebook, Instagram, Twitter, podernos escoitar. En iVoox, en Spotify, en Podgalego, en Apple Podcast. Estamos en Radio Eriz 107.2 con Carlos nos mandos técnicos, sábados de 12 a 1 e tamén redifusión sábado noite e luns tarde. Para acabar, e antes de poñervos o tema co que queremos pechar, como sempre, queremos que escoitedes un pouquiño tamén os temas que comentaba Anxo, pois foron os finalistas do ano pasado neste evento tan festivo para a rapazada. Comezamos por a Gramola Gominola de Superlingua. Tamén contamos con outro temazo de cuarta xusta, Presumo de galego. Pescador o gandeiro, cando falas cos teus, sente o que nos une, sente o noso orgullo, a nosa tradición. Ergue a túa voz, porque eu presumo de galego, é como un suspiro que sae do meu peito, porque nós presumimos de galego, berrémolo ben forte, que se entere o mundo inteiro. Pauliña no 2023 fixo festa e triunfou tamén con o seu Sen facer nada. Guindando pedras, escoitaba o lonxeo cantar dunha bubela, a erva mollada rozábame as pernas, todo en sintonía ao compás da natureza. Pergue a vila, só busco unha saída, viñen contarlle ao carballo unhas movidas, o fluxo da auga e a miña sintonía. Oh, sí que vence esta X sen facer nada. De Paco Nogueiras tiñamos o seu Extra. Xa está aquí, é o teu xornal, as novas máis curiosas, sucesos especiais, os temas máis diversos podes coñecer, os feitos máis recentes non os debes perder, primicias, noticias, investigación, ás veces entrevistas, artigos de opinión, toda a actualidade
puede ser vida en papel. Lee atentamente porque aquí desinformación extra, hay divulgación extra, imaginación. E, como non, tamén a mecánica Rolling Band, que tanta festa fai no Entroido, polas vilas e cidades da provincia de Ourense e máis alá, tiña o seu tema Miña Nai, tamén como unha das representantes desta pequena Eurovisión do Correlingua. No entanto, acabamos con outro tema deles, de mecánica Rolling Band, chamase Maruxaina. Chao, chao, obrigado, ata a próxima.